E lle dixo, sí, dice, cuidado a reflexión, dixo o tipo, dixo, é que con algunha canción túa, outros facían 2 ou 3, Pero, se de reggaetón xa non cheguei a contar. Teñen ata 40 anos, que viven como un pai segundo. Unha deses temas, que eu escribí en décimas, porque me gusta moito a lírica así popular, non? Foi a Milonga, non? A Milonga está escrita en décimas e octavillas, ten 100 versos, e eu cando a compuse dixen, isto non vai escutar nin Dios, isto vai dar pa diante. Que me joda un montón, porque as cancións son como os fillos que algúns ancho un pouco mellor, outros un pouco menos mellor, pero que queren desigual, sabes? Entón, claro, dixen, bueno, dixen que a Milonga, dixen, bueno, vou a poñer de segunda, polo menos, unha vez chúpame. Como disto, é unha chúpame, a segunda chúpame sempre, é como unha prova de lume, non? Bueno, cal foi a miña sorpresa que a Milonga, despois ao final, pois a canción que máis reproduccións ten, non das que eu escribí. Con esta fixen igual, dixen eu, este larga que nin Dios, non lle vai gustar, vai a pasar. Eu visualizo no coche. Así a cámara lenta. Yes. Non, é unha canción que está basada nunha teoría filosófica que unha filósofa española, pensaredes María Zambrano, non, Isabel Pantoja. Chámase Con sorriso ante a malicia. Que eu creo que, cuidado, Isabel Pantoja presa política, bueno, Isabel dixo aquí nos dientes, eu estou totalmente de acordo con ela, intelectualmente. Cada un ten o que ten, ela é amiga do alleo, pero pensa. Despois, dixen, bueno, non a vou poñer de segunda, porque se todo de segunda, pois non me cadraba, pois eu vou a tocar nos concertos, polo menos unha vez chupan. Non, porque, bueno, a veces ti faz unha canción, e non é que máis lle gusta a todo o mundo, pero pois a ti gusta, non? Pois porque, eu que sei, que acabaches, a mí caime moi ben Fito Cabral, sabes? Fito, o do Fito Principales, caime moi ben. Sempre vexo as súas entrevistas, é un tío, vamos, como digo a mí, normal de todo, non? E o tío dixeron, bueno, Fito, que gustache moito que che vai a ver tanta xente, e o tipo, que é así moi sincero, dixo, bueno, sí, está ben, pero xa mesmo que fai ilusión, e cando estou na miña casa bajo unha canción, acabo e digo, hostia, me ha quedado de puta madre. A mí pasa que igual. O sea, por suposto que claro que vos agradezo un montón que viñades, sempre o digo, non? Que vos agradezo moitísimo que me paguedes a entrada, porque non sei se vos destes conta que non tengo un discurso boa licenciada en letras, teño experiencia en hostelería. Entón, digo desde aquí, se algún día deixo tocar, por exemplo, comprar unhas entradas, se poño un tuit en Ingreso no Talejo, se pasa calquera cousas destas, e saio, eu da Pantoja de dientes sí, pero do outro non, entón se me queredes coller nunha parrillada, eu estou encantado. Sábado podemos facer un dúo, Tito e eu, vamos, que nós fixemos de persoas de cá. Agora tocamos no Auditorio de Galicia, pero xa tocamos nun sitio que había máis plaqueta que persona. Que non foi a Cebrilla, nunca pode despois ir a un sitio máis grande, hai que matar tigres, como digo o meu colega Xavier Ferreira, hai que matar tigres. Bueno, pois iso, que
unha vez chupádesla, non? É o Xordi Santamaría. Onde fuxir, onde escapar, onde buscar un resto de cordura e a que podemos apelar para exixir o final da tortura. Cale o momento de cargar e disparar. Decisión miña ou súa, e hai outra forma de operar compatível ca cultura, como aferrarse a opinión e que a palabra é un misil pertinente, como facer que a ilusión teña cabida no presente, de que nos serve de lección informos que non teñen sangre quente. Cando foi que a outra versión abandonou o continente, como podemos descolar as bocas que precintou a desidia, pódese aínda recuar. Non hai que crer no imperio, na impericia e a acción en un filme de Van Damme. Cando fuxiu de viaxe con Alicia, e hai que avivar o temporal co entusiasmo da milicia, co entusiasmo da milicia, co entusiasmo da milicia, co poder da diversión, na fondura da caricia e co abrazo da lección, exigencia de milicia, co orgullo da paixón, co sorriso ante a malicia. Cale de ser dun alma imprescindible con quen debemos negociar a importancia do rendible, onde podemos ir buscar o de non totalmente irreductible, e segue a existir o talismán que nos une o invisible. Non sabemos que a función sustituiu a vida para sempre, se hai a seguinte xeración un pesticida que corre o evidente xa sen marxe de actuación, sen cuidado para a semente ante a inminencia da detonación. Hai que deixar ver os dentes, hai que deixar ver os dentes, hai que deixar ver os dentes, como esa extinción, bombear o sangue quente, encomendarse en su misión, desafiar o decadente, con amparo o bastión, causa día da valente, co entusiasmo da milicia, co entusiasmo da milicia, co poder da diversión, ca fondura da caricia e co abrazo da lección, ca exigencia de milicia, co orgullo da paixón, co callarse na injusticia e co sorriso ante a malicia, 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 co sorriso ante a malicia. Ah.